público celebrado no ámbito lingüístico galego sempre que a intervención sexa por razón do propio cargo. O sea, nos regula incluso o que temos que falar. Bueno, nos regula non lo vamos a regular, vamos a decir que non lo vamos a regular. Nos que estamos aquí, somos o que vamos a aprobar. Eu realmente me parece excesivo. Parece ser que este reglamento lo traemos aquí porque a Diputación pues para que nos conceda unhas subvencións que se han pedido e para que nos aprueben uns cartos nos exige que saquemos este reglamento. Me parece realmente excesivo e ao igual que decía Marcos hai moito tempo na anterior legislatura estaría totalmente de acordo que pues, a Diputación Provincial se disolvera e deixara de estar, non porque o goberno bloque máis o PSOE, que me dá igual, o goberno bloque, o PSOE, e que o mellor dentro de pouco gobernará o PP ou outro partido, me dá exactamente igual que na goberna, pero creo que debería desaparecer por a duplicidade de servicios que se poden dar. Ademais, eu creo que a Diputación non ten moito interés en os cartos que manda para os veciños, porque supedita a que se fale un idioma. Aquí hai dous, e creo que as persoas, ou eu ao menos, considero que cada un pode falar o que queira. Hai dous idiomas e os respetamos. E creo que deberían convivir, pois non sei, ao 50% ou 60-40 ou algo parecido. A Diputación, nestes momentos, non sei se no anterior, pero sí que estamos todos seguro, ponía estas condicións donde unha subvención se daba non polos veciños, sino supeditada a que se falara en galego. Non creo que vai a conseguir moito con estas historias. Absolutamente non o creo. Entonces, eu para min, e falo de modo particular, cando digo que a Diputación debía desaparecer, falo de modo particular, non do Partido Popular, que seguramente pois a mí xa me expulsan do partido, pero non sei se aquí a nivel local. Aquí se pode falar. E o que decía é que alá por ano 1978, cando me botaron das clases, decidín que era un momento en participar das miñas poucas posibilidades en actos ou en calquera outra circunstancia que permitira que o gallego se falara en calquera sitio. Se falara libremente. Se unha persona quixera falar gallego ou castellano. Creo que ahora mismo estamos nun momento, ou eu creo que estou nun momento dentro do Partido Popular, se é que non me votan, claro, se non, outro partido, no que sea, ou calquera institución non, calquera asociación, ou a mellor de maneira particular, creo que chega un momento en pedir, o sea, en participar para que se poida falar libremente o castellano. De feito, aquí algunas persoas que falan habitualmente máis o castellano, que me parece que o falan, pois ahora se verán obligados a falar no idioma galego, que non teño nada en contra, porque como vedes, eu falo e falarei toda a vida o gallego e o castellano, onde todo, evidentemente. Por lo tanto, a mí o que me gustaría era pedirvos a todos que estemos, os que están aquí, ou, bueno, a mellor xa, como este está prácticamente acabado, os que estén na próxima legislatura, que se faga un reglamento donde pois se diga que se pode falar libremente o castellano ou o gallego sin que se supedite ninguna subvención a que se pida en castellano ou en gallego ou a exterminar prácticamente o castellano. O castellano. Porque neste caso o castellano estálle pasando como lle pasaba ao gallego no ano 71, que prácticamente se exterminou e prácticamente o prohibido. Me parece que nos comportamos un pouco parecidos a aquel tipo que naquele tempo gobernaba, que se ten unha losa de 2.000 kilos encima que espero que lixe. Por outro lado, para a tranquilidade da alcaldesa, que non sabía nada desto, e acabo de coller la superior que se quedou perpleja máis os meus compañeros e algún dos, vou a dicir que vou a votar a este reglamento, que vou votar que sí, pero por dous motivos. O primeiro, evidentemente, os veciños de Moraña non poden perder ningún tipo de subvención porque un tipo como a mí, que, bueno, independentemente do que eu diga aquí se vai a aprobar, ou supoño que se aprobará, que un tipo como a mí diga que haxa que facer un reglamento para que se poida falar libremente, escollendo calquera das persoas o idioma que queira, ou gallego ou castellano. Segundo, a disciplina do partido, estou nun partido e, por lo tanto, teño que estar aquí. E como na disciplina do partido, evidentemente, se un non está a gusto que ten que coller a parte e largarse, e eu non me larguei de momento,
pois teño que votar que sí. E entonces, repito, non me parece adecuado este reglamento, tampouco non é nada novo, porque xa no Ayuntamiento de Moraña está totalmente extinguido o castellano, e polo tanto, o único que vos pedía é os que creedes na libertad das persoas para que poidan falar libremente nesta legislatura, o vexo difícil, pero na seguinte, os que estén, que poidan facer un reglamento onde se diga, oiga, aquí cada un a subvención non teñen que ir porque se fale tal idioma ou tal outro. Sí, no, digo en parte porque me toca decreto, que non podedes saber, en parte porque o posicionamento do BNG. Pero a verdade é que non teño intención de entrar en profundidades, porque me parece xa un pouco de risa casi entrar en datos concretos de como é a situación do galego, da comparación entre a situación do galego, situación obxectiva, con datos obxectivos, e a situación do español. Lóxicamente non vou entrar aí porque non vale nin a pena. Agora, escoitar determinadas frases e determinados termos que acabo de escoitar hoxe aquí nun concelleiro do Concello de Moraña, a verdade é que non sei se me dá risa ou me dá pena. Fala vostede de que deberíamos de falar libremente o galego ou o español, pero vostede pode falar que lle pete. E máis, se alguén pode falar libremente aquí, é que fale en español, porque entre outras cousas é obrigatorio por lei coñecelo, o galego non, vale? Ten televisións mayoritariamente, non sei se hai non sei se chegamos ao 5% de televisións en galego, case non hai revistas en galego, en español ten as que queira, ten xornais en español, todos, xornais escritos en galego, ningún, e é obrigación da administración local, por lei, non por esta ordenanza nin este regulamento, chámenlle como queira, por lei é obriga fomentar o uso e promocionar o uso do galego, defendelo entre outras cousas porque é unha lingua minorizada, porque está desaparecendo un número de falantes. Entón, e isto xa, decir aquí que se está exterminando o español pareceme xa unha burla. O sea, non é que me dea xa pena, vergonza, e que me parece unha burla. Decir que se está exterminando o español mirando o número de falantes que hai nos nenos e as nenas. E se non vai ao colexio de Moraña hoxe en día, hoxe, no 2018, a ver cantos nenos falan en español e cantos falan en galego. Seguramente bastantes menos falan en galego os que falaban cando vostede en 1971 ou no 78 lle prohibían falalo. E iso é consecuencia de algo. Entón, a obriga desta administración que pagamos todos os morañeses e as morañesas é que se fomente e se defenda o uso dunha lingua propia que está sendo atacada porque non se defende, porque non se fala, e unha lingua cando non se fala morre, e é unha obriga desta administración. Eso en primeiro lugar. E por último, aquí as administracións, as organizacións políticas que gobernamos nas institucións, cada unha defende o que considera oportuno e o que políticamente defendemos cada quen, e por iso nos votan, vale? E na Deputación defendemos a normalización da lingua galega. Se vostede quere participar dunhas subvencións para normalizar a lingua galega e se lle exixe unha ordenanza de normalización do galego, pareceme o máis lóxico. Se non quere acceder a esas subvencións, non o faga, pero non lle bote a culpa a quen sí traballa pola normalización do idioma. Será que non queren traballar na normalización do idioma, entón non lle bote a culpa a quen sí traballa. E non quero dicir nada máis. Bueno, pois para decirle o seguinte, eu sigo, non dixen que se exterminara o castellano, perdonadme, eu non dixen que se exterminara o idioma castellano cando se fala con un montón de millóns de artefalantes. Eu o que digo é, aquí no Ayuntamiento de Moraña, prácticamente non hai ni un solo bando, non hai ni un solo documento, non hai nada que se escriba en castellano. E cal é o problema? Entón, poñelo por escrito. Cal é o problema en regular? E cal é o problema? Disculpa. Iso é o que dixo. Este reglamento ven a decir exactamente o mismo, que se fale única e exclusivamente, perdón, que se escriba única e exclusivamente en galego. Vale.
decía o artículo 12, que é o que dixen, di que normalmente se fale sempre en galego. Digo normalmente, porque xa se di obligatoriamente, tampouco non iban a conseguir, porque cada un ao final pues, vai a falar como que. Eso é o que dixen. Castelle de vergonza, pois a la fe, que haxa periódicos en castellano, evidentemente que os hai. E agora, que poderíanse escribir en gallego, pero se non nos compra a xente, pois non é unha cousa miña. O que non se escriba en gallego, as empresas saben moi ben por que queren, o sea, como deben escribir, porque eles saben como vender. E como son negocios, pois entendo que a xente pois, non quere comprar en gallego, pero non é a culpa miña. E o único que digo é que no Ayuntamento de Moraña, no Ayuntamento, que poida convivir perfectamente o castellano, que se poida escribir en castellano ou non escribir en castellano. Vale, que se poida poñer pois, un cartel en castellano ou non. E isto que non é dicir, non se escribe nada en castellano. Vale, e o vamos a probar e eu o vou a votar, ademais. E iso non é o que estou dicindo. Castelle de vergonza, vemos eu, non me importa. Eu digo, vostede dixo, aquí se pode defender o que queira. Usted defendeu. E eu sigo defendendo a miña postura. Defendo que no Ayuntamento de Moraña se debería poder falar, o sea, escribir en castellano ou en gallego. Nada máis, é o que estou defendendo. Non estou dicindo que se proíba o gallego, porque usted